Bueno, encantado de estar ademais nesta comarca, pisando a comarca, como decimos, cada un dos seus recunchos, falando con todos os sectores. A hoxe tócanos efectivamente cun sector que xa coñecemos ben, porque xa temos mantido varias reunións desde que eu son presidente, normalmente na sede da delegación da Diputación aquí en Valdeorras, pero hoxe viñemos á súa casa, invitados por eles, en primeiro lugar para recordar, porque eu creo que xa en boa medida coñecemos prácticamente a súa realidade, as súas reivindicacións, e eu por outra parte pois tamén ver sobre o terreo efectivamente pois esas explotacións, esas fontes de riqueza que les traballan día a día, non? Bueno, eu quero resaltar o que todo o mundo sabe, pero creo que é conveniente resaltar que estamos ante un sector estratégico, estamos ante un sector creador de emprego e de riqueza, estamos ante un sector que supón a grandes rasgos pues, 2.400 empregos directos, 10.000 indirectos, que supón un 23% do PIB daqui da comarca, un nivel de exportacións moi grandes na provincia, e unha das cousas que queremos é que queremos, desde logo, que eles nos piden e que la vemos moi clara, é que este sector se faga máis, un sector máis provincial, porque é certo que a ubicación xeográfica, a ubicación tan alonxada da capital, pois fai que a veces se vexa o sector como algo, pois eso, lonxano, non algo propio ou con toda a entidade que debía ter como un dos sectores emblemáticos da provincia. E, por lo tanto, desde logo, témolo claro. E dende a Diputación vamos a participar. Estámoslo facendo xa. Estamos, desde sempre, axudando cos gastos de funcionamento, de organización e demais, pero queremos dar un paso máis. E ese paso máis pasa porque, por unha parte, ese sector se acerque cada vez máis, en principio, á capital. Logo sería coñecer como algo ourensano no resto de Galicia, no resto de España e no mundo. Por lo tanto, esa promoción do produto, esa visibilización dun sector estratégico é un dos obxectivos que compartimos con eles. Bueno, nos indicaron outras moitas cuestións que logo se eles poden intervenir evidentemente do día a día, pois os problemas que se poden ter que a man de obra que escasea evidentemente como noutros sectores, pero bueno, aquí pois tamén escasea, e tamén falamos dentro desa campaña de visibilización de algo que temos xa bastante maduro e que vai a ser o Día da Pizarra, non? O Día da Pizarra, para que se visualice efectivamente a historia, que se visualice o presente, que se visualice toda esa realidade, pero ademais dun xeito non solamente, bueno, pues, práctico, sino tamén festivo, é dicir, que se faga que a pizarra sexa un produto que é moi bo económicamente, pero que é moi bo socialmente, e é algo que temos que construir entre todos. Iso é fundamentalmente o que tratamos, iso é o que vamos a ver agora nas explotacións que vamos a visitar, e logo por a tarde pois, cambiaremos completamente de registro e vamos a falar de educación, e vamos a falar efectivamente de todo o que conleva todo o que é o análisis da situación actual, sobre todo, bueno, casos de mobbing, casos de bullying neste caso, e sobre todo, bueno, pues eso, como, dende logo, desde as administracións se pode axudar para que realmente o ambiente pois, escolar sexa o mellor. O faremos da mão de Vagalume, o faremos vamos tamén dentro dunha reunión moi amplia, e bueno, e entonces vemos que, bueno, pues que tratamos como sempre os diferentes sectores, os diferentes realidades que ten a comarca.